Ao longo da próxima temporada viaxaremos por un lugar moi pouco coñecido. Situado entre dous ríos, foi testemuña do nacemento da escritura. Si, estoume a referir á antigua Mesopotamia. Comezaremos paseando polas rúas da súa capital, Bagdad, para despois movernos ao norte e explorar a montañosa zona kurda. Logo disto, volveremos ao sur para coñecer icónicas cidades como Babilonia, Nayaf ou Karbala. Acomódate ben no sofá porque nos vamos a Irak. Ainda non empezou a viaxe a Irak, bueno, ou se empezou, unha vez que empezas a preparar todo. Eu penso que tamén debo contar todo o que me está pasando hoxe, porque non é xusto contar solo as partes bonitas das viaxes. Levo 2 semanas en Alemania, unha semana estive viaxando cos meus amigos, todo perfecto, maravilloso, eles marcharon o domingo e hoxe é xoves. E síntome super solo, e hoxe mestúraseme que estou super nervioso polo de Irak, porque nunca estive en ningún país semellante, no que non se fala o meu idioma, a miña cultura sexa totalmente diferente, e vai eu só, que é o problema. E síntome moi triste, non sei, eu sinto unha soledad, teño medo deste mes que me vou agora para Irak, que me sinto así todo o mes, porque non podo falar coa xente. Entón, non sei, hoxe teño así como un día malo, ainda por riba salín a mañá do hostel, non teño para onde ir, estou deambulando así pola cidade sen xeito, o día puxose feísimo, así que non sei que vou pintar a Irak. Despois de mapear todo o aeroporto, as 4 plantas, atopei aquí escondido. Bueno, dá a cristalera para fora, pero non ten luz, non pasa casi xente por aquí, así que penso que atopei o sitio. Mudeime do outro que estaba moi ben, pero había moitísimo ruido, así que a ver o que tardan en virme botar. Estou bastante escondido, así que non creo que me veña a molestar hasta polo menos pola mañá. Aí pasei a noite, e o que me pasou, que nunca me pasara na vida, é que me despertei con esta bolsa de comida aquí aos pés. Non me dei de conta cando me deixaron. Eso sí que é ben raro. Llevo ante preocupado por comprar comida. Resulta que levo 3 horas esperando na porta equivocada e agora teño 45 minutos para pasar o control de pasaporte. A mí xa me parecía raro chegar tan fácil á porta sen ningún control. Espérate, tú que non perdo o avión despois de levar aquí 14 horas. Bueno, estou xa na habitación do hotel e a verdade é que foi super fácil o trámite de conseguir o visado. Cheguei ali, eu lera que necesitabas unha reserva nun hotel de 5 estrelas e que necesitabas ter unha PCR. Non me pediron a PCR, só o certificado de vacunación. Eu non traía a reserva nun hotel de 5 estrelas porque me parecían carísimos e dixen nada, eu voume arriscar. E trouxen o máis barato, traía a máis barata que atopei en Booking, si me pediron a reserva, pero non tuve ningún problema. Así que a verdade é que foi unha das entradas máis sinxelas a un país de todas as que levo feitas. Así que o punto para Irak. Mano, parece que as cousas van lentas. Saín, bueno, dar unha volta, así un pouco. Teño un obxectivo onde chegar, pero vou un pouco sen rumbo. Na terceira tienda consegui unha tarjeta SIM. Nunca na vida me rexistraron tanto. Quitaronme fotos a min, ao pasaporte, a visa, o huella dactilar. A cousa lenta, o tipo fuchicou ali co meu teléfono, estive 1 hora ali mirando pel. Así que penso que me teño que armar de paciencia aquí pos trámites, porque as cousas van lentas. Pero, moi mal.
Espera porque non acaba aquí a cousa, porque me chama o Dasin que teña que ir cambiarla despois dunha hora para intentar meterma. Así que alá vou. Fun cambiar cartos aquí ao primeiro sitio que atopei. Como non me resultaba o cambio, non me gustaba, dinlle, 50 euros para ir tirando e diume $50 e un ordinarios. Eu non entendo nada. Tentei dicir que eu dólares para que os quero, pero de mandar, e ao principio moi bonito porque era así como un barrio, pero agora xa levo, eu que sei, unha hora camiñando así como por unha autovía, así que bueno, a veces é mellor aquí os taxis que son medio regalados, coller un taxi. Tamén hai buses, pero vai ti saber para enterarte como funcionan aquí os buses. Mitad do día camiñando para chegar aquí e resulta que pechou ás 3 da tarde. E agora dixeronme que viñera a falar co da porta que igual me deixaba entrar. Pero a porta está cerrada. Estou no medio de esta autovía, ou o que sea. Estamos agora por aquí, por o lado dun parque que vai ao lado do río, pero o que pasa? Que tú ves un parque e casi todos están pechados, este estaba aberto, pero todo a que a beira do río está vallada con alambre de espiños, entón, pois, telo que ver como desde lonxe. Tú miras no mapa e nunca te podes fiar moito do mapa, porque o que parece un parque ou parece calquera cousa bonita para ver, pois está pechada e non podes entrar. Estamos no zoco de Alsarai e o que me chama a atención é que en todos os zocos nos que eu estivera hasta o momento sempre se venden souvenirs, bueno, cousas para turistas, pero como aquí non hai casi turistas, pois véndense cousas útiles, pois libretas, roupa, e ves, bueno, por xente local que ven aquí facer a compra de verdade. Eso é bonito. Pois estou empezando eu a coller o gustillo á cidade. Está chea de mezquitas impresionantes, o problema é que non estou sendo capaz de acceder a elas. Unhas porque están pechadas, outras están valladas e outras directamente non me deixan entrar. Pero xa solo velas por fora é un espectáculo.
Pois estamos en Ramadán e, inda que polo día está todo pechado e non se pode comer nada, pola noite ou tan pronto anoitece, todo o mundo se bota á rúa a comer. Entón, pois, aquí estamos preparados para unha típica cea iraquí. Pues está buena esta weá. Aínda que volveremos a Irak, no próximo capítulo marchamos para Kurdistán, en concreto, a súa capital, Erbil, unha das cidades máis antigas do planeta.